Moreniña por morena, teño che ollo botado. O tías de ser la miña, ou non hai de ser amado. Ai, dito así, non hai que no crea, eh? Non, non, así? Non, non. Pois entón, heicho cantar, queridinho. Ben, pois agora, eilles contar unha cousa, están moi atentos, porque a eilles interesar. É que a Televisión de Galicia estrea este sábado un novo programa musical que chegaba iso o nome, Heicho cantar queridiña. E non, non van contar cousas como a nós, van cantar, máis en concreto, vanlles cantar. Con nós están os seus presentadores, Lucía Pérez e Sergio Cearreta, moi boas, e moitas grazas por atender a chamada á revista. Non vos vou pedir que cantedes, pero contádeme. Heicho cantar queridiña. Sí, bueno, moi bos días a todos. A verdad que mellor que nos fagas cantar que é moi cedo aínda. Pois é un programa de música no que vamos a investigar, saber un pouco máis de como somos os galegos a través precisamente da música, non? Vamos a cantarnos, vamos a ter moitas sorpresas, un programa para que a xente so pase moi ben e no que nós non lo pasamos moi ben. E supoño, bueno, en calquera caso xa anunciastes que ides cantar, ademais a Lucía todos a coñecerán, non? Un representante de España en Eurovisión, Sergio, cantante e actor, tedes que cantar, e supoño que cantaredes as cancións de sempre, non? Sí, sí, sí. Que temas imos a topar, a escutar, así, adianta de algo? Que temas? Pues mira, dende Andrés do Barro, alguna revisitación que facemos por aí, algún clásico español, por que non, tamén canción brasileira, a verdade é que, bueno, como aventura televisiva, como aventura artística, está moi ben, porque de repente estamos enfrentándonos a moitos rexistros que moitas veces non son propios de nós. Creo que... precisamente, bueno, Lucía xa puidemos ver algún especial aquí na televisión, pero cuido que a túa é a primeira experiencia en televisión. Apetecíache, como estás vivindo? Non era a primeira, pero sí con esta continuidade, sí, polo menos con esa capacidade de semana a semana ir vendo que, bueno, te vai funcionando e tal. Eu estou encantado, traballar con Lucía é un placer porque é unha persoa moi, moi profesional, é moi aberta, bueno, aprendemos rápido, non? Os dous estamos nesa fase tamén de aprender un poquinho... E aprendedes facendo que vos gusta, ademais, que sorte, non? Sí, ainda por riba pagan, isto como... Sí, en os tempos que corren, non? Non, non, a verdade, bueno, eu creo que ben o gañamos porque hai que preparar as cousas, hai que sair aí, ben arriba... Aquí agora estaba mirando como facías un paso de unha cousa a outra lendo mentras andabas e te sentabas e mirar mirando para un papel. Esas son as cousas da tele que non se contan. Efectivamente, non se pode contar, pero sí, hai que contarlo moitas veces tamén para que a xente saiba que as cousas custa facelas. Pero bueno, que non, que sí, que nos gusta, que o pasamos moi ben. Claro, eses son os segredos da televisión, pero realmente o que hai é que traballalo. E sobre todo, no voso caso, que un programa, un formato musical, hai que traballar moito, hai que ter en conta moitas cousas. Como está deslevando, como se está preparando este programa que ademais decides que a través da música representades un pouco a Galicia e os galegos, non? Bueno, para min é un reto moi importante porque, bueno, todos os galegos me coñecen, pois eso, arriba dos escenarios cantando. Entonces, para min está sendo un reto ben importante, pero no que estou disfrutando o máximo, aprendendo, que decía Sergio, moito, moito, dos dous, non? De moita xente que forma o equipo do programa. Bueno, pues teremos tamén un apartado que estará Carlos Jiménez, que intentará traernos a artistas e caras coñecidas ao programa. Era o que vos iba a preguntar, hai convidados especiais, non? Sí, teremos a Carlos Jiménez, teremos as orquestas tamén míticas que van pasar. Precisamente estamos vendo agora aí un adianto de algún dos ensaios e dos programas que están. Bueno, é unha pequena parte, unha pequena presentación. E xa, na actitude xa se ve que tamén vai ser un programa con moito humor, non? É que eu creo que estando... Sergio, además hoxe está moi serio, pero él non é así, Sergio. Non, hoxe, a esta hora está moi serio. Eu a partir, despois de comer, bueno, somos outra persoa. Sí, porque hai que dicilo que vos ides a noite, non? Non a primeira hora de maña, é un programa para a noite, non? A sábado, a noite todos. Pasado maña, sábado, todos os sábados, así. Bueno, coido tamén me chivaron por aí que vai haber entrevistas na rúa, así que un formato moi completo, non? Sí, estará aí, sí, estará aí, sí, con, bueno, pues dependendo o tema do programa, pois preguntando a xente da rúa, teremos a unhos regueiceiros que estarán aí na taberna cos temas tamén, teremos a Felicia cun perruqueiro moi persoal, e logo despois teremos tamén actuacións en directo que van vir, pois, grupos de Galicia, e teremos actuacións
famosos, internacionales. Famosos, sí, muy famosos, famosísimos. Famosísimos. Sorpresa. De verdad que no podéis decir nada. De verdad que no podéis decir nada. Sabemos que el sábado comienza algo, algo podría adiantar. Estamos aquí, estamos bien, falando y tal. En cualquier caso, a cosa promete, ¿no? Temos moi pouquiño tempo, a mí gustaríame que o aproveitarades para facer unha especie de chamamento, ¿no? Para que todo o mundo este aí os sábados desta noite vendo Hecho Cantar Queridiña. Empezas ti, empezo eu. Empeza a ver, que mellor plan para o sábado? Estar escoitando, dicindo, vivindo... Queridiño, queridiña, queridillo. Estamos así todo o rato, estamos como dúas horas dándonos amor. Entón, eu creo que unha experiencia que non podemos perder sábado pola noite. Deixo aí. Eso, que non podedes perderlo, pero por nada do mundo. Xa verdes que vai a ser sensacións moi fortes. Foi, pero que moi fortes. Sabes que vos digo? Camisa me convence. Así que non teño moito máis que dicir, máis que dicirvos que moitísimas grazas e moita sorte, vale? Gracias. Veña, aí estaremos o sábado aos 10, xa saben, se queren escoitar todas esas cancións que queren que lles canten, anllas cantar, en Hecho Cantar Queridiña, todos os sábados á noite.